Aínda que o bus real xa circula dende esta mañá por Ribeira en transporte regular, o vindeiro día 5 ofrecerá un servizo especial. Transportará os magos de Oriente por todas as parroquias, repartindo agasallos entre os máis pequenos. O bus real volverá a acudir a todas as parroquias do noso concello o día 5. Será a partir das 10 da mañán e hasta un pouquiño antes da cabalgata. E como sempre, pois se deixarán as parroquias que suelen ter pois cabalgata propia para a parte da tarde, e o resto se farán pois durante a mañán. Cabe destacar que, ademais de que todos os nenos que estén recibindo nas parroquias aos Reis Magos pois van a recibir ese paquetiño de chuches sin gluten, como nos veñen a pedir ademais agora moitos pais, van a ter tamén pois un regaliño para todos eles, un sorteo propio en cada parroquia, ademais desa rifa de Nadal que se vai pois sortear despois ao finalizar a cabalgata principal de Ribeira que se levará a cabo por fin, se Dios quere, pois este ano. A primeira parada será ás 10 da mañá na Capela da Guía en Carreira. O itinerario seguirá pola Aula de Música de Aguiño, os portos de Castiñeiras e Palmeira, o Centro Social de Oleiros, o Centro Recreativo de Artes, a Casa da Cultura de Olveira e a Rúa das Delicias en Corrubedo. Este percorrido servirá como antesala á cabalgata que sairá posteriormente do Porto de Ribeira. Estamos traballando na cabalgata de Reis. Eu pido tamén a máxima prudencia, é dicir, intentar vela solo nun lugar, non ir a xente agrupándose de un lugar a outro para seguir as súas majestades, e hoxe en día pois a Praza do Concello ten unha maior amplitud da que tiña anteriormente, polo tanto pois tamén pedimos aí, en beneficio de todos, pois que intentemos guardar ao máximo esas distancias.